responsable internacional da UPG, para seguir afondando no proceso histórico da Revolución de Outubro. Duarte, adiante. Graciña, como é lóxico, ao PCPG por convidarnos, e coincido co que decíades na presentación, de que tentamos, hubo varias reunións para tentar, varias reunións o ano pasado, para tentar que a conmemoración do centenario da Revolución de Outubro fora unha conmemoración con moita máis forza, pero finalmente, por responsabilidade de todos, non se pode dicir que tivo máis responsabilidade unha organización ou outra, por responsabilidade de todos, fomos incapaces. Entón, iso en concreto nos levou a UPG a participar en todo aquilo no que posteriormente calquera outra organización ou persoa ou colectivo nos convidara a falar ou a traballar. Esa é a razón pola que estamos aquí. Estamos aquí, pois, desde o noso punto de vista, conmemorando o aniversario de algo do que somos fillos e fillas. É dicir, en concreto, a UPG nos definimos como fillos e fillas da Revolución de Outubro, pero tamén o decimos, e hai xente que ao mellor non lle gusta, non nos consideramos fillos da Unión Soviética. Si nos consideramos fillos da Revolución de Outubro, porque entendemos que despois da Comuna, e iso os Elois, foi o segundo intento que despois conseguiu consolidarse de construir unha sociedade sin explotación. Unha sociedade sin explotación de persoas e unha sociedade sin explotación de povos. Con todas as críticas que se lle poden facer, o que é certo é que moito do que temos agora e do que estamos pelexando para que non nos lo arrebaten é froito da Revolución de Outubro e é froito da existencia da Unión Soviética e do chamado campo socialista europeo. Falaba iso Elois de algunhas referencias, pero podíamos falar de outras moitas que eran dereitos que se exercían, na Unión Soviética e que neste momento a nós ou nos los arrebataron ou estamos pelexando porque non nos arrebaten. Para nós, a Revolución de Outubro e a Revolución Cubana, e está aquí José Antonio Solana, son un exemplo de demostración de que o marxismo non pode ser un dogma e de que as obras de Marx non poden ser consideradas como a Biblia, da que escollemos determinados salmos e soltamos determinados salmos. Durante moitísimo tempo se nos dixo e se nos sigue dicindo neste momento como vos definides vos como marxistas se Marx dixo que os obreiros non teñen patria. Curiosamente, a imensa maioría dos que nos din iso despois defenden unha bandeira coa que eu non teño nada en contra, que respeto, pero que é a bandeira republicana española. Entón, eles mesmos se están definindo como españoles. Pero nós o que sempre criticamos desa utilización do marxismo como dogma e como salmo é que non se lee a totalidade da obra de Marx e que non se ten en conta cando escribiu Marx a súa obra. Si Lenin simplemente lera a obra de Marx no momento no que o debate fundamental é o debate entre burguesía e traballadores na Inglaterra moderna, na Inglaterra industrializada, a Lenin non se lle ocurriría tirar para diante coa revolución. Estamos falando dun imperio, o Imperio Ruso, 125 millóns de habitantes no último censo do século XIX, no que había 9 millóns de obreiros e obreiras. Un imperio que aínda non entrara na idade contemporánea. Había unha sociedade estamental en Rusia. Entón, se simplemente collera o que decía Marx nos seus primeiros escritos, Lenin e os bolcheviques non tirarían para adiante. No programa do Partido Obreiro Socialdemócrata Ruso, no primeiro programa, no de 1898, se introduce xa
o concepto de autodeterminación. No segundo programa, no de 1903, xa se introduce o exercicio dese dereito de autodeterminación. Si Lenin e os bolcheviques rusos colleran os primeiros textos de Marx ao respecto dos dereitos das nacións, pois non porían iso. Lembremos que nos primeiros Marx ten moito escrito sobre o feito nacional, pero non o ten sistematizado. Entón, o que temos que facer é analizar en que momento está escribindo determinados textos, porque temos contradicións tales como que, por exemplo, Marx veu moi positivo a invasión por parte dos Estados Unidos de parte do territorio mexicano. Ou Marx veu como moi positivo a intervención do Imperio Inglés na India, con unha idea, que estamos no momento no que se está producindo a Revolución Industrial, é dicir, con unha idea de que a intervención dos europeos na India permitiría dar un salto adiante. Ou as primeiras visións de Marx sobre o caso de Irlanda, que polo menos para nós é o máis paradigmático. Marx, nos seus últimos escritos, pon textualmente que non haberá revolución en Inglaterra si antes non se produce a independencia e a revolución en Irlanda. É dicir, é o oposto ao que decía Marx inicialmente. Entón, nos entendemos que no que se refire ao feito nacional, ademais de outras moitas cuestións das que falou Xosé Lois e das que seguro que falará Bruno, o que se demostra na actuación na Revolución Rusa dos bolcheviques é unha lectura do momento concreto no que están actuando e de cales son as necesidades do povo ruso. Nas teses de abril, escritas por Lenin cando ven no tren, teríamos moito para debatir se Lenin, como decían algúns, era un traidor por pactar cos alemáns ou de que lle permitiran que o tren chegar a Rusia, ou se Lenin era un gran estratega que era consciente de que coa saída de Rusia da Primeira Guerra Mundial creaba as condicións para que o povo mirara cara a bandeira que estaban levantando os socialistas e que estaban levantando os bolcheviques. É dicir, Lenin elabora as teses de abril e uns días despois de presentalas, cando as desenvolve no desenvolvemento do programa das teses de abril, dedica a tese 13 e a tese 14 a dúas cuestións que para os dogmáticos do marxismo non veñan a conta: o problema da terra e o problema nacional. Pero por que o fai? Por que non se dedica a falar da socialización dos medios de produción? Porque ele está actuando en Rusia. Por que non se dedica a falar de outras cuestións nas que lle dea a importancia fundamental ao proletariado? Porque está nun imperio no que de 125 millóns de habitantes, traballadores e traballadoras son 9 millóns. Entón, el tenta de empregar o marxismo como instrumento para analizar a sociedade rusa. Tiña unha característica na que coincidía moito con Marx, que era iso de que lle poderíamos chamar rata de biblioteca, non o digo en plan despectivo, de estudar moito totalmente a evolución histórica da sociedade rusa e a estructura da sociedade rusa, como fixo Marx na Biblioteca Londres, durante moitísimos anos nos que se dedicaba case exclusivamente a iso. Por qué? Porque un ou outro eran conscientes de que a aplicación desas teorías ia ser nunha práctica, non nun laboratorio. É dicir, o marxismo de laboratorio, o marxismo de sofá, o marxismo de Facebook, aí todos somos uns fenómenos. O problema é aplicar. É dicir, entón, para nós, ademais de que por primeira vez os desposuídos consiguen ser donos e donas das súas persoas e do seu futuro, despois abre un camiño cara á loita dos povos, convertindo en elemento fundamental nun dos cimentos a vinculación de patriotismo e clase, que, como sabedes, é a orixe en concreto do meu partido e de outras organizacións que xurdiron posteriormente, que
con rupturas, etcétera, etcétera, pero a historia non se pode negar, pero que todas tiñamos, no caso galego, esa orixe. Todas tiñamos esa orixe. Que significa, desde o noso punto de vista, a Revolución de Outubro para a humanidade, ademais de poñer un obxectivo que podes levantar esa bandeira na loita contra o capital, na loita contra a burguesía? Cantos avances se deron en Europa e no resto do mundo polo medo do imperialismo, polo medo da burguesía ao que había do outro lado do telón de aceiro? Cantos problemas tivemos aquelas persoas que somos das clases populares no momento en que en 1991 desapareceu a Unión Soviética? E vos está dicindo alguén que xa dixo desde o principio que non me considero fillo da Unión Soviética, si da Revolución de Outubro, porque facían unha lectura distinta de algo que para nós é fundamental. A partires da Segunda Guerra Mundial, que non imos poñer aquí en riba da mesa, e vos lo di unha persoa que é profesor de Historia en secundaria, non imos poñer aquí en riba da mesa a idea que ten hoxe a nosa sociedade, non só a xente moza, sobre quen ganou a Segunda Guerra Mundial. Eu, ainda o 7 de novembro, din unhas aulas especiais con alumnado de bacharelato para conmemorar. E bueno, pero non é un problema, non caio no de o problema son os mozos que non saben. Se saímos aí á rúa, os non mozos pasalles o mesmo, non? É dicir, pero con posterioridade á Segunda Guerra Mundial, o exemplo da Revolución Soviética, o internacionalismo, o apoio aos povos oprimidos, é fundamental para que hoxe teñamos o triple de estados independentes que os que había a finais de 1945 e 1946, cando se crean as Nacións Unidas. Non vou falar de Portugal, aquí hai persoas moito máis preparadas que a min para falar sobre a realidade da descolonización portuguesa, pero sí me vou permitir, xa que o teño aquí o meu carón, falar un pouquiño do exemplo cubano. Para os marxistas de dogma, Fidel Castro era un aventureiro. Para aqueles que recibían as ordes directas de Moscova, o Partido Socialista Popular, o partido oficial comunista en Cuba, pois inicialmente o proceso revolucionario cubano non o vían. Despois sí, hai que recoñecer que reflexionaron e acabaron convertíndose tamén en protagonistas do proceso revolucionario cubano. Pero estamos falando dun país pequeno, un país ao lado do imperio, un país no que non hai unha gran forza do proletariado, e no que un foco guerrilleiro, e non quero entrar no debate do foquismo que daría para moitas horas, pero un foco guerrilleiro que analiza a realidade de Cuba, decide erguer a bandeira da revolución. E unha bandeira que ten dúas cores: a de Martí, patriotismo, e a de Marx, Lenin, que as unifica. Entón, para nós, entendemos que o fundamental da Revolución Soviética é que nos demostra que o marxismo non é un dogma, e que o mellor análises que podemos facer nós en Galicia, análises opostas que se fagan en calquer outro país do mundo, para ese país sí sirven, e as nosas non. Que me estou referindo? Que a revolución tampouco se exporta. Durante demasiado tempo se nos enviaban manuais de como se facía a revolución. Os españois, Santiago Carrillo, moitas leccións quixeron dar aos portugueses, a Álvaro Puñal, sobre como se facía a revolución. Había unha idea en Europa de que Portugal, se antes non se daba en España, nada. Sabemos despois a realidade, onde está o comunismo portugués e onde está, que coincido con Soselois, que hai moitas persoas comunistas españolas coherentes, pero onde está o que podemos decir o movimento comunista español.
E xa para rematar, quero facer referencia, tendo en conta no día no que estamos, a un feito que tamén se agacha, pero tamén eu creo que se agacha porque demostra que algo estamos facendo mal. A Revolución Soviética a iniciaron as mulleres. Sin embargo, se vemos que estamos aquí, iso quere decir que algo deberíamos reflexionar. Fundamentalmente o que estamos desta banda da mesa. É dicir, non aparece en casi ningún libro de historia que o 23 de febreiro e o 8 de marzo noso. Non aparece en casi ningún libro de historia que ese 23 de febreiro ou 8 de marzo noso levan xa semanas con comicios, con manifestacións, con actos para conmemorar o Día Internacional da Muller Traballadora. É un inverno moi duro en Rusia e se produce un estoupido nas escolas do pan. As mulleres nas escolas do pan, como non hai, estopan e manifestanse. Van ás fábricas textil de un dos distritos naquel momento Petrogrado e as mulleres saen á folga. Non estaba previsto. Había reivindicacións das mulleres do textil para que tiveran a mesma xornada laboral que os homes e tiveran as mesmas condicións laborais que os homes, pero non estaba previsto, polo menos polo que teño lido eu, que saíran ese día. E despois van ás fábricas dos homes a que os homes se solidaricen con elas. E a partir de aí se produce todo o proceso que uns días despois dará o remate do que podemos chamar a fase burguesa da Revolución Soviética, ia decir da Revolución de Outubro, da Revolución Soviética. É dicir, esa é outra cousa que nos teñen agachado. Por que fago referencia a esas cuestións que poden parecer tan distintas e as englobo todas nunha mesma concepto que é o da Revolución Soviética. Eu, nese sentido, baseoume fundamentalmente nunha lectura que fai un dos marxistas vivos, eu creo que neste momento os máis importantes, o filósofo Doménico Losurdo, que dá moita importancia á concreción dos términos. Nós estamos afeitos a falar de loita de clases, e Marx non escribiu loita de clases. Marx escribiu loitas de clases. Doménico Losurdo fala, é unha teoría que ten el, na que eu concordo, e por iso a utilizo, que en calquer proceso revolucionario hai distintos elementos, distintas liñas que conversen, que a iso é o que se refería Marx con loitas de clases. E no caso da Revolución Soviética, todas as liñas que conversen desde o meu punto de vista alónxanse do que estamos afeitos a entender como teoría marxista. É o pan e a terra, non o proletariado, que tamén é, pero digo as máis importantes. O fin da guerra, a liberación da muller, e conseguir que naquel momento os povos vexan a bandeira que levantan os bolcheviques como a bandeira que os vai defender a eles e non posteriormente a bandeira dos blancos na guerra. É dicir, e dixo decátase Lenin cando analiza que a situación que se dá no mundo é unha nova fase dentro do capitalismo, que é a do imperialismo. Xa non é un debate exclusivamente entre proletariado e burguesía. Xa é unha loita tamén entre nacións. E por iso, el considera que é fundamental, xa nas propias teses de abril, poñer como unha das bandeiras básicas a bandeira da liberación nacional. Pola miña banda nada máis, e unha vez máis ao PCPG, agradecidos personalmente e como UPG polo convite.